que a veciñanza de Pontevedra se pronuncia a favor ou en contra das touradas que se celebran na cidade. Este é o obxectivo que perseguen Galicia en Común e Unidas Podemos Galicia. Solicitábamos ao Ministerio do Interior particularmente que habilite algo que nos parece clave para unha situación como a que se dá en Pontevedra, que ademais xa se fixo en outros lugares do Estado, que é basicamente habilitar unha consulta popular para que en Pontevedra a xente poda opinar ao respecto do que está acontecendo coas touradas. Hoxe Gómez Reino presentou esta iniciativa ante o Concello de Pontevedra. A formación afeou ao goberno local a súa postura de non condena desta actividade. Que se manteñen a día de hoxe touradas e que ademais haxa polo medio subvencións e diñeiro público é un anacronismo total, un anacronismo desde o punto de vista evidentemente pois do contexto, digamos que cultural no que temos que aspirar como unha sociedade moderna que somos e sobre todo un anacronismo porque estamos falando, dun maltrato animal e ademais dun maltrato animal que hai quen todavía aínda o quere vincular á cultura. O deputado de Galicia en Común e secretario xeral de Unidas Podemos Galicia anunciou tamén a presentación de varias preguntas no rexistro do Concello Pontevedrés para saber cantos cartos das arcas municipais se destinan á tauromaquia. Que orzamento adica o Concello Pontevedra a maltrato animal, porque en definitiva estas festas son sinónimo de maltrato animal e ademais pois queremos saber de alguna forma todas as vinculacións que hai ao respecto da empresa que xestiona agora mesmo a praza e tamén que nos preocupa evidentemente claramente como no espacio público pode haber publicidade que ademais chame a este tipo de actos. A acción de Galicia en Común e Unidas Podemos Galicia contou co apoio do colectivo Galicia Mellor Sen Touradas. Non entendemos así a posición que ten o Concello de Pontevedra, non? Que por unha banda fala precisamente de que se por el fora non habería touradas, pero por outra banda non activa ningún mecanismo para que isto sexa así. Temos unha cidade que dá milleiros de euros cada ano aos propietarios da Praza de Touros, que estes cartos acaban financiando unha miniferia taurina que non ten un interese real na cidadanía. O colectivo recorda que xa no 2019 denunciaron os propietarios da Praza de Touros Pontevedresa por varias supostas irregularidades en canto ás instalacións e incumprimentos no referente á publicidade na rúa da Feira Taurina.